A perda de poboación no rural é un dos grandes retos os que se ten que enfrontar a Galicia do presente e do futuro. Para recoñecer o papel activo dos concellos nesta encomenda, a Xunta impulsa os premios á dinamización demográfica, nos que se recoñece os proxectos impulsados dentro do ámbito local, porque atopar solucións para a sangría demográfica do rural atinxa a todos. Probablemente lo más fácil era pensar que el problema demográfico es un problema que le compete a las grandes administraciones, que no hay nada que hacer, que es un problema sin soluciones, pero todo lo contrario, se implican, tienen proyectos no tan pequeños para el tamaño, sino proyectos muy ambiciosos y que lo que están consiguiendo, lo decía el presidente en su discurso, es fijar a población, que la gente vea que vivir en el interior de Galicia, vivir en concellos pequeños tamén é posible. O vicepresidente da Xunta explica que a razón do despoboamento está clara, sen oportunidade de traballo, a xente acaba marchando. Para atallar o problema de Alfonso Rueda, o que compre son solucións como as propostas polos concellos que participaron nesta primeira edición dos premios á dinamización demográfica. Un dos campos de acción, como non podía ser de outro xeito, pasa por apostas innovadoras no sector primario. Para quedarse a vivir nos pueblos ten que haber medios de vida, ten que haber emprego, e é posible crear emprego. Veíamos no exemplo da Veiga, nos decía o alcalde da Veiga en 4 anos de que non houbera ningún apicultor, agora hai máis de 30, de que houbera pequenas explotacións gandeiras con moi pouco futuro, a explotacións que son moito máis grandes e que teñen futuro. O futuro do rural pasa tamén por novos xeitos de explotar o sector turístico como ferramenta para rehabilitar as aldeas e asentar novas familias nelas. O turismo Starlight, o turismo das estrelas, tiñamos un ceo maravilloso, un dos millores do mundo, o que había que facer é saber explotalo. De casas que se rehabilitan, en vez de deixalas morrer e deixar que os centros dos pequenos povos sexan unha ruína, todo o contrario. Hai casas moi bonitas que só necesitan ser ben rehabilitadas para volver a ser atractivas e ali se pode establecer unha familia, se pode establecer un negocio de turismo rural. O primeiro premio destes novos galardóns foi para o Concello Ourensán da Veiga polo impulso dun viveiro de emprego para o fomento do emprendemento no sector primario. O segundo galardón foi para Parada de Exilio, terceiro para Cervo.